agora vamos a falar con Juan de Guindo de La Malonga. O de Guindo contábame antes de empezar a grabación que é porque era o mote da casa nos pueblos, en cada pueblo as casas teñen un mote. Había a casa de Guindo, había a casa de Caballero, había a casa de Terubio, había a casa de Mingolope, había a casa de Basilio, había a casa de Xandante, había a casa de Juez, había a casa de Cucu, había a casa de que casi todas as casas tiñan todas as casas tiñan ese mote. Un mote. E eu, pois, son Juan Lorenzo, pero todos me conocen por Juan de Guindo. Por Juan de Guindo. Acaba de coller o arao porque tiña moitas ganas. Moitas ganas de arar. Iba 60 anos que non araba. Mi madre. E por que hai tanto tempo? Porque marchamos, estivemos en Francia, de Francia fomos para Barcelona, levo 50 anos en Barcelona, e pois nunca tuve unha ocasión de facer un arado así. E hoxe tuve moita ilusión e viñe detrás dele. O que pasa é que este arado de 2 manillas non se maneja como o que tiñamos nós, que era un arado de pau, unha manilla sola, e ibas polo suco. Non deixabas cochas como se deixan agora, pero perfecto. O arado de pan era mellor que estes metálicos? Para moitas cousas, sí. Por exemplo, para sembrar, arar o trigo, arar o centeo, é moito mellor que o arado de vertedera. Isto é mellor para darlle revolta aos torrois. Cando ten moita grama, que hai moita erva, por darlle a volta e quedan que a erva para baixo e pudre a erva. E o arado de pau non, vai arando, vai botando a terra por lados, pero non lle dá a volta ao torro. Juan, que lle parece que nestas feiras se recupere o que vostedes facían no día a día, non? Isto é tradicional, isto é o mellor que se pode facer, para que os pueblos volvan a vivir algo. Cando viñan os nosos netos, isto vai a ver a miña neta, as miñas netas en Barcelona, que están os meus fillos, e quedarán orgullosos saber que eu botei unhos sucos de arao. Juan, eu gustaríame que me contase un pouco así por arriba, porque facían moitas cousas. O que era a vida no pueblo? A vida no pueblo, pois xa te digo, cando éramos rapaces, íbamos ao colegio, estábamos no colegio a mañá e a tarde, e salíamos a mediodía e tiñamos que comer e despois ir cos cordeiros a tarde, sabes? E despois volver ao colegio. E moitas veces tiñamos que ir cas vacas, con todas as actividades que tiñamos vacas, tiñamos ovellas, tiñamos cabras, tiñamos cerdos na nosa casa. Como che dixen antes, collíamos viñas, a viña tiñámola en Zalavente, as castañas tiñámolas en Comiz, íbamos a soltar ali un mes, ora no mes de outubro, que se collían as castañas, traíamos un carro de castañas para Cojonante. Sí. Usted estuda agricultura ecolóxica cando está en Barcelona, é de rir, non? Sí, máis que de rir, eso para mí... Ecológico era o noso, pero isto... Eso sí que non vale. Antes, o que está ahora tan de moda, produto de tempada. Ustedes sí que collían o produto de tempada, non había outra maneira, non? Non había outra maneira, a poder de sudor. A poder do sudor e de cavar, canxada, cagadaña, segar cagadaña, e co fouzo, e así sucesivamente. Decíame tamén, era Ponte, no, era... De onde era usted? Eu son de La Malonga. De La Malonga, perdón. En La Malonga tamén facían malla. Sí. Porque, bueno, primeiro plantábase, despois recollías. Nos na nosa casa collíamos hasta 300 tegas de pan. Tiñamos 4 horas ou 5 de malla, sabe? Tiñamos, pois, moita ganadería, collíamos 30 ou 40 carros de erva, que había que traballar moito. A miña mamá e o meu papá, pois, cando era na seitura, tiraban 15 días de seitura, segando todo o día. E depois a noite, pois, ir a Tapalauga e atender ao ganado. Cando era na erva, igual, segando cagadaña, e metendo a erva, e despois vir a noite e descargalas nas palleiras para levála ao seu sitio para que estuvera ben adecuada, para que as vacas a comeran ben, que non tuvera polvo. E así. Canta xente era na Malonga
Cuando usted... Cando nós éramos rapaces, éramos 60 rapaces na escuela. 60 chavales, e despois outras tantas chavalas. Yo sei quanta xente hai na Malonga. Pois en la Malonga ahora, pois, cando ano grau somos moita xente. Sí. No menos 90 vecinos, sabe? Pero ahora quedan menos, ahora quedan, pois, os ganaderos que quedan 7 ou 8 vecinos. E usted sigue estando en Barcelona ou vai? 6 meses sería, 6 meses aquí. Viñen o día 17 de maio, a marcho o día 16 de noviembre. Van pasar el inverno? O inverno, porque aquí, pasei no aquí cando foi na epidemia, que no meu pueblo, la Malonga, fixen un muñeco de neve, na epidemia, que estuven aquí por 22 meses, fixen un muñeco de neve e duroume 4 semanas sin desfacer. E para desfacelo tuven que desfacelo co pico. Tuven que desfacelo co pico. Caramba. Así que despois... O sea, que as noites son frías na Malonga. A 15, 18, pero era entonces, ahora non, Ahora dormimos cunha sabenilla e unha manta, Non sei se me quere contar algo máis, eso xa falamos da comida, falamos da malla, falamos do arado, falamos dos veciños. Veciños, boa xente, sempre hai algo ovella negra. Sí. Pero bueno. Pero polo general axudabas unhos aos todos uns aos outros. Iba viña a arranca das patatas uns aos outros, viña a saga da erva e axudábamos uns aos outros, na aceitura, nas mallas, todo igual. Sí. Por Juan, un placer falar con vostede e se con esta grabación e co que usted harou somos capaces de que prenda un pouco nos máis pequenos e sepan un pouco do que pasou. Sí, eu voulle dar aos meus consellos para que sigan os consellos estes e que non perdan de vir aos pueblos, sabes? A hoxe esta tarde, ás 4:30, estarei subindo a pallo ao pelleiro. Moitas gracias, Juan. Vale? Gracias. Chao.